Local, Televisión de Cerceda Moi boas tardes, señoras e señores, estamos co tempo de información Como sempre, na radio na Televisión Municipal de Cerceda Nesta xornada de martes, día 6 do mes de xuño Oxe, les falaremos no día de hoxe de novo E insistiremos nese campamento de verano do Concello de Cerceda Xa son moitos nenos e nenas que están inscritos Tamén recordamos que íbamos a ofrecerlles a foto gañadora do certamen do Día das Letras Galegas, hoxe freterémonlles a foto do gañador. Falaremos de festas, de teatro porque este venres hai teatro en Cerceda no Auditorio Municipal, Teatro para adultos. Faremos das cachelas do San Juan, que hai que comunicalas. A Diputación convoca os campamentos deportivos, tres plazas para Cerceda, ainda están a tempo a solicitalos, e falaremos tamén de que durante todo este mes hai que facer a reserva definitiva da plaza na piscina municipal climatizada. O BNG enviou unha nota referente aos parques eólicos, Falaremos da ITV de Maquinaria Agrícola e de Open Internacional de Aeromodelismo que un ano máis eh, terceda vai a coller nas pistas de Rodís. Nos deportes, pois falaremos da festa do Queixas para os socios e simpatizantes e remataremos co tempo donde para mañán chega unha fronte que traerá precipitacións. Un ano máis, o Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para conciliar a vida familiar e laboral durante a época estival e para que os nenos e nenas teñan tamén oportunidade de facer actividades. Vai dirixido, como decíamos antes, a nenos e nenas escolarizados ata os 14 anos. Incluye varias actividades deportivas, culturais, manualidades, e a media mañan teñen merenda. Todo eso se vai a celebrar no centro cívico, na polideportiva municipal, con visitas ao parque acuático. Hai tres quendas. A primeira das quendas comenzará o 26 deste de mes de xuño e rematará o 7 de xullo. Son unha primeira quenda, o horario é de 9 da mañan a 2, de 9 a 2. A segunda quenda, do 10 ao 21 de xullo, e a terceira quenda, do 24 de xullo, o 7 de agosto. O precio por quenda por turno é de 50 euros e as inscricións están abertas ata o vindeiro día 16 deste mes de xuño. Hai que inscribirse presencialmente no rexistro do Concello pola mañán de 9 a 2 por sede electrónica na web municipal www.terceda.org ou por teléfono no 981 68 50 36. Son os campamentos deportivos que xa teñen moitos nenos e nenas inscritos. Como dixéramos, ximos a ofrecerles eh, a imaxen, os que nos sigan a través da televisión, da foto gañadora do certamen das letras galegas, que con motivo da semana das letras galegas do pasado da 7 de maio, adicado a Francisco Fernández del Riego, o Concello de Cerceda organizou o seu terceiro certamen de fotografías das letras galegas. Na tarde de onte, agasallouse os participantes, a todos eles, na Biblioteca Municipal de Cerceda, no aula Xosé Neira Vilas. A foto gañadora foi para Dimas Bello Pena, que a súa fotografía ambientada na estación de tren facendo a lectura dun libro en galego. Bonita fotografía, insistimos, a de Dimas que poden ver a través da televisión municipal de Cerceda e, se queren tamén lembren, poden seguila vela na rtvcerceda.com, na nosa página web ou a través de Youtube na conta da radiotevisión Municipal. As fotografías quedarán expostas para os veciños que queren achegarse a disfrutalas na xa disposición Xoxeneira Vila, ao lado da Biblioteca Municipal. Onte no acto, na que estuveron presentes a Concellera de Cultura Cristina Capelán e o alcalde de Cerceda, agora en funcións de momento, Juan Manuel Rodríguez, igual que a Concelleira, estieron ali presentes e fixeron a entrega deste certamen da fotografía das letras galegas, terceira edición que tivo como gañador a foto de Dimas. Cambiamos de tema para falarles de festas, porque xa estamos en época festeira e xa se celebraron as festas tanto en Encrovas como Espíritu Santo na Silva e agora toca o turno esta fin de semana a festa do San Antonio en Cerceda, na parroquia de Cerceda, este sábado, vindeiro e domingo, 10 e 11. O sábado que ven xa hai sesión vermú con disco impacto que tamén estará na Verbena, donde estarán acompañados con a Orquesta París de Noia, unha das orquestas de máis renome a nivel galego. Isto para este sábado no campo da feira de Cerceda. E o domingo volve a festa con Sensión Bermú, donde estará Disco Impacto. Este fin de semana, festas na parroquia de Cerceda, no campo da feira, donde haberá carpa. Eh, tamén a Comisión de Festas de Cerceda nos informan de que xa están solicitando colaboración dos veciños e nas festas do Carmen anticipan que van a ser os días 14, 15 e 16 de xullo, tres días de festa na parroquia de Cerceda, celebrando as súas festas do Carmen. E tamén xa se publicou o cartel das festas na honra a Virxen do Carmen en Queixas, que serán o 24 deste de mes de xuño, donde haberá misa solemne e logo as dúas, sesión Bermú con J.B. Son e a noite verbena tamén con J.B. Son e disco móvil. Haberá carpa tamén en Queixas, que a Comisión de, Feixas, de Festas de Queixas tamén informan que as súas festas grandes serán un, 2 e 3 de setembro e que xa tamén pediron, comenzaron a pedir a colaboración dos veciños e incluso abrirán o bochinche no campo da festa este domingo día 11 pola mañán de 12 a 2 para quen quiera tomar algo e tamén colaborar coas festas e abrirán tamén o domingo da 8 de xuño. E a Comisión de Festas de Xesteda tamén anunciou as súas festas de San Pedro, que serán o día 1 de xullo. Estamos pendentes do cartel. Comisión de Festas de Xesteda anunciou as festas do San Pedro para 1 de xullo. Esta fin de semana hai teatro. Este venres, vindeiro venres, día 9 a 7 da tarde, hai teatro no Auditorio Municipal de Cerceda. Se vai, 8 tarde, se vai a proxectar, a xoito da tarde, mellor dito, se vai a proxectar, a, o mellor dito, se vai a representar, que se trata de teatro, da eh, obra de a compañía Redrum Teatro, unha comedia para adultos que fala sobre as relacións humanas e a presións das conviccións sociais. A obra se chama Home con lentes de pasta. Por lo tanto, este Benres día 9, ás 8 da tarde, De xeito gratuito no auditorio municipal de Cerceda hai teatro para adultos. A obra Home con lentes de pasta da compañía Redrum Teatro, unha comedia para adultos que non hai que anotarse previamente, hai que achegarse ali o auditorio a partir das 8 deste de venres e disfrutar do teatro. Estamos en plazo para que todos aquellos que quieran hacer una fogueira, una cachela 2 San Juan, que sepan que tengan abierto plazo para comunicarla. Para poder realizarla hay que comunicarla previamente, no con sello. Eh, ¿Pueden comunicar a cachela 2 San Juan? Pues por correo electrónico en la dirección medio.natural.cerceda.es. Pueden llamar por teléfono. o teléfono de medio ambiente 881046776 ou poden achegarse presencialmente na terceira planta nas oficinas de servicios sociais. O plazo remata o día 21 deste mes de xuño, data na que se remitirá a listaxe a Consellería de Medio Rural. O Concello únicamente recolle solicitudes para a noite do San Xoan, do 23 o 24. Si se quere facer noutra noite, hai que pedir permiso de queima chamando o 0 12. O concello establece unha serie de normas para evitar accidentes e así garantir a seguridade de todos aqueles que participan, ao mesmo tempo evitar molestias ao resto da ciudadanía cando solicite a... o permiso, ou a comunicación se lle facilita tamén un bando con unha serie de recomendacións e obrigas que hai que facer e manter para garantir esa seguridade. Lembren que só se poderán pedir, solicitar permiso ou comunicación a aquelas cachelas que se vayan a realizar na noite do 23 ou 24. Eso poderán realizarse aquelas que teñan a comunicación feita. Insistimos que eh, poden facela por vía telefónica no 881046776, por correo electrónico na dirección medio.natural.cerceda.es ou por sede electrónica na página web municipal. Tamén, se si queren presencialmente, poden achegarse á terceira planta do Concello, na Avenida do Mesón, nas oficinas de servicios, ou, mellor as oficinas de medio ambiente. Recordamos tamén que ainda está aberto o plazo para anotarse nos campamentos deportivos da Diputación hai 11 anotados neste intre para tres plazas que se ofertan, polo que vai haber un sorteo público. A Diputación abriu un ano máis o plazo para que nenos da provincia se anoten a estes campamentos deportivos de verán que se van a celebrar no mes de xullo. En Cerceda, a Cerceda lle corresponderon tres plazas e van a ser na quenda do 23 ou 28 de xullo, seis días esa será a quenda que lle corresponde a Cerceda para nenos e nenas de 9 a 14 anos. Será no Instituto Rosalía Mera da Coruña, verá cinco turnos, A Cerceda corresponde lle ao último de seis días, o precio do campamento é de 85 euros, que inclúe o transporte, a estancia, a manutención, ademais das diferentes actividades, entre elas deportes náuticos, actividades ao aire libre, excursións á playa ou visitas culturais. Lembren que o prazo aínda está aberto ata que remate esta semana. Máis plazos. Durante todo este mes de xuño está aberto plazo para as inscripcións definitivas para as plazas na piscina municipal climatizada de Cerceda. Hai que facelas no registro do Concello de xeito presencial na planta baixa da casa consistorial ou a través de sede electrónica dende as súas casas na dirección www.terceda.org. Lembren que os abonados á piscina sin cursos teñen que facer o rexistro de novo a súa inscripción, pero no mes de setembro. O resto, todos aqueles que queran renovar a súa plaza, que xa teñan solicitada ou que queren cambiar de plaza, cambiar de horario, cambiar de día ou novas plazas, agora, durante todo este mes de xuño, hai que facer as inscripcións definitivas no registro do Concello, presencialmente polas mañáns ou a través de sede electrónica na web www.cerceda.org. O BNG de Cerceda nos envía unha nota informativa na que explica ou di en respostas inquedanzas plantexadas polos veciños de Cerceda despois da recente aprobación de tres parques eólicos no Concello, gustaríalles ofrecer algunhas reflexións e aclaracións. E certamente, lle sorprende que pouco despois das eleccións do pasado domingo 28 de maio se aprobasen tres parques eólicos no Concello. Estes parques marcan o inicio da implementación dunha serie de industrias e empresas, algunhas das cales se promocionan como verdes debido ao seu uso de enerxía eólica, como é o caso da planta de hidróxeno. Tamén é importante destacar, din, nesa nota o BNG, que estes parques eólicos atraerán a outras industrias que poden xerar certa preocupación na comunidade, como é o caso das plantas plantas de purín ou biogás. Tamén din que convén recordar a experiencia pasada coa planta incineradora de Sogama e recoñecen que o alcalde de Cerceda parece ter unha habilidade especial para atraer industrias e plantas de residuos que aparentemente ningún outro concello galego desexa. O voto ao BNG de Cerceda nas pasadas eleccións tamén di a nota eh, foi determinante, xa que representábamos unha forza sin compromisos nin ataduras a ningún esteario político, nin a parte do PP a nivel autonómico que promove e impulsa estas industrias como o Partido Socialista a nivel estatal que tamén fai o mismo. Eles son unha alternativa para traballar xunto cos veciños din e coas asociacións. Ademais, deben considerar que o feito de que Cerceda ven experimentando unha diminución constante da súa pobación. Será isto un reflexo do prometedor futuro, din entre comillas, que nos agarda. Di tamén o BNG que son preguntas lexítimas que deben ser abordadas e analizadas de xeito responsable e convidan a todos os actores involucrados, incluída a veciñanza de Cerceda, a participar nun diálogo aberto e constructivo e fundamental que todas as decisións se tomen tendo en conta o benestar da comunidade e o equilibrio entre o desenvolvemento industrial e a calidade de vida dos habitantes de Cerceda. No BNG queren industrias, enerxía e empresas instaladas no Concello, pero, eso sí, sempre respetando a comunidade no seu conxunto e polo que van a traballar e polo que o actual goberno municipal debería se preocupar e axudar. Esta é a nota que publicou no día de hoxe o BNG. Mais temas, lembrarlles aqueles que estén pendentes da ITV de Maquinaria Agrícola que do 27 ou 31 do vindeiro mes de xullo van a estar a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva, na Esplanada, xunto á piscina de a Silva. Así que estén pendentes para ir solicitando xa cita o mes anterior ou cando que reste un mes xa se pode pedir cita para a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva. E tamén o Concello de Cerceda vai acoller de novo o Open Internacional de Aeromodelismo o próximo fin de semana do 17 e 18 de xuño. Se celebra en Cerceda o Campeonato de F3A de Aeromodelismo. Será organizado pola Real Federación Española de Aeronáutica e o Clube Local de Aeromodelismo, que son as gaivotas de Cerceda. Dende o 2008, o Clube Español de Aeromodelismo, as Gaibotas, foi organizador de eventos nacionais e internacionais de F3A, así como eventos da Copa do Mundo e de F3A durante seis anos, así como varios Open de España. Isto vai a ser a fin de semana, insistimos, do sábado 17, domingo 18, de xuño, donde xa hai anotados pilotos de diversos lugares do mundo, ademais de España, evidentemente, de Galicia, etc. O programa comenzará o Benres da 6 de xuño e a partir das 6 da, das 8 da mañan haberá vos libres de adestramento. Xa a partir da tarde, a partir das 4, comenzará a competición para as 5 da tarde a ronda primeira, o sábado continuará a competición xa pola mañán e pola tarde e o domingo rematará cas finais pola mañán con unha ceremonia de entrega de premios. Nos deportes, lembren que temos pendentes eh, de algunhas competicións que ainda quedan por realizarse, e xa están rematando todas pouco a pouco. De feito, o equipo do Queixas que remataba a temporada organiza a súa festa de fin de temporada este sábado, día 10 de, de xuño, unha festa para socios e simpatizantes no campo da revolta a partir das dúas e media da tarde. Entre outras cousas, haberá de xantar, cordeiro e porco a brasa. Será gratis para os socios e 10 euros para os non socios. De momento xa son máis de 170 as persoas inscritas. E se alguén quere confirmar a súa asistencia, pode chamar o teléfono 679 48 95 63 679 48 95 63 será este sábado no campo da revolta festa dos socios e simpatizantes do queixas haberá hinchables e música donde estará o DJ Gus Xa rematamos co tempo, Galicia vai a quedar durante o mércores baixo a influencia de un centro de baixas presións que se vai a situar no Atlántico. Así que mañán agardamos ceus anubrados con precipitacións que serán máis ocasionais pola tarde e localmente fortes pola noite. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas sufrirán un notable descenso. O vento sopará de componente leste, frouxo en xeral, e sendo de componente sur xa o final do día. Pois pues coa chegada de chuvia rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio está Marisol Rodríguez e Toma Ramos. Na televisión Manuel Iris e na redacción en queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.